Vivimos nun planeta maravilloso e cheo de lugares únicos. Temos a sorte de estar rodeado de fermosos ríos, bosques, fervenzas, océanos, praias. A natureza regálanos espacios perfectos para xogar. Pero, aproveitamos realmente estos espazos? Ou polo contrario, cada vez máis os espazos naturais están a ser sustituídos por asfalto, edificios e ruidosos e estresantes centros comerciais? Non pensades que pasamos demasiadas horas pechados nas aulas, nos nosos traballos e nos nosos fogares diante das pantallas? Cantas veces ao día te moves de verdade ou xogas ao aire libre? Pensámolo pouco, pero este estilo de vida está a provocar problemas como o sedentarismo, a obesidade, a falta de vitamina D ou simplemente a sensación de estar máis cansos ou sen enerxía. Pero a boa noticia é que podemos cambiar isto e recuperar os espazos naturais como lugar para xogar, compartir, facer deporte e sentirnos ben. Si se pode, e imos facelo xuntos. Estades preparados para o reto? Para facer algo grande? Primeiro aprenderemos e prepararemos os xogos nas clases. E logo será o momento de poñelos en práctica todos xuntos ao aire libre. O reto que temos por diante consistirá en organizar un gran evento deportivo intercentros, onde compartamos unha mañá de xogos e deportes colectivos co outro instituto da vida. Pero esta vez non será sobre asfalto. Imos demostrar que se pode facer actividade física e pasalo ben ao tempo que gozamos da natureza.